A presión exercida polas distintas unidades nas que se implantou o novo sistema de reparto de xeito experimental, entre elas Ribeira, foi clave na retirada da proposta. Correos convocaba onte os representantes sindicais a unha mesa sectorial para comunicar o restablecemento do servizo tal e como se viña prestando ata o día 15 deste mes, no que cada carteiro tiña unha sección delimitada en lugar de agrupar todos os barrios nunha área global, cos consecuentes prexuizos non só para os traballadores, senón tamén para os usuarios do servizo. Entre os compromisos de Correos figura tamén o restablecemento do mobiliario que fora retirado das distintas unidades, co obxectivo de que se poidan realizar as tarefas de clasificación en mellores condicións. Agardan que así se poida normalizar o servizo de paquetería que dende o cambio no sistema experimentou numerosos retrasos en plena campaña de Nadal. Unha vez acordado o restablecemento do anterior modelo, Correos estudará unha nova proposta a implantar a medio prazo para adaptar o servizo ao novo contexto actual marcado polo descenso dos envíos de cartas postais e o incremento da paquetería.